Entra Bergantiños e Compostela e Bergantiños seguen nese man a man, 6 xornadas para o final, segue habendo 4 puntos de diferenza. O Compostela mantivo eses puntos de diferenza grazas a este gol marcado por Primo. Minuto 3 da primeira metade. Non foi o mellor dos partidos do Compos, non? Seguramente non, porque tiña un gran rival en fronte. Fixadevos que dúas oportunidades tivo a Londras. Primeiro ese centro de Jesús Varela que toca en Naveira, no lateral do Compostela, vai o pau. E despois este man a man de Jonás Caride. Aí perdou o Alondras. Ben é certo que o Compostela tivo boas oportunidades na segunda parte para sentenciar. Fixa, fai no todo ben Tomás, menos darlle esa dirección o último toque. Ao final, así quedou o partido, cunha vitoria sufrida, pero vitoria...